Ben, pois moitas grazas a María e a Alfredo, e agora, antes de pasar a música, se queredes facer algunha pregunta ou algún comentario, non sei se temos o micro. Sí. Olivia? Sí, sí. Non, porque me pareceu que levantabas a man. Pero... No, bueno, aproveito para reivindicar. Bueno, primeiro para agradecer lo que acabo de escoitar, ¿no? E agradecer ao vosso traballo, que se complementa pero que é tan diferente. Cando falabas, Alfredo, das aldeas, hai un momento que menciona, bueno, esa visión que se dá por as tres citas que dá son terribles. Esas tres opinións, non? Hai moito de hazaña. Bueno, o descoñecemento absoluto, non? Ata recentemente, se pode dicir. Por lo menos polo... bueno, o que quería dicir é que convén reivindicar a literatura no papel de memoria, precisamente, de todo isto que estades dicindo, non necesariamente negativa, como acabamos de ver. Eu estaba recordando algunhas descripcións, algúns detalles, atencións, precisamente de Emilia Pardo Bazán, que ti citabas, bueno, que se cita moito, non? Como a visión colonial ou a visión desde a gran fiestra do Pazo. Porén, se estaréis de acordo comigo, Marilar, supoño que ti dices moito xa a Pardo Bazán, hai momentos en que fai retratos moi valiosos. Eu estaba recordando en La Quimera, na novela La Quimera, os comezos dese artista que despois morrerá pois no que sería o trasunto do Pazo de Meirá, que protexe a protagonista da obra. A orixe dese personaxe é unha aldea mariñeira que tamén ten outro trasunto real, que é a mariña coruñesa, que ela coñecía non só desde dentro do Pazo, senón tamén desde fora, porque claro, era observadora e movíase moito máis do que imaginamos. Hai unha descripción dunha casa desa zona da Mariña onde entra o personaxe, entra unha invitada, empezan a comer o que teñen, que son o peixe, as sardiñas, unha descripción maravillosa, en absoluto, penso eu, negativa, ou ao contrario, é dicir, non é un espazo rico, non? Pero é un espazo rico en cultura rural e mariñeira, e todo cheo de a maneira de comer, e todo, con boa admiración. Quero dicir, xa falando da literatura en xeral, aí sí que atopamos constantemente esas pegadas da memoria que tamén convén e que, bueno, que fai moita xente en paralelo ir recollendo, porque son testemunhos que nos deixaron de tempo atrás, non? Sí. Bueno, só iso, que me facía pensar, que eu lo agradezo moito, e que non quería preguntar nada, María. É simplemente pensar o fío do que estás dicindo. Estou totalmente de acordo co que dice de Pardo Bazán. O micro que sí, claro, é pola grabación. Certo, sí. Non, totalmente de acordo co que dice de Pardo Bazán. Casualmente comentaba yo a Cris, dixenlle, tes que ler a Pardo Bazán porque é unha etnografía maravillosa do mundo rural galego da segunda metade do século XIX. Efectivamente, non todo negativo, ten unhas descripcións impresionantes, non? Efectivamente, non só Pardo Bazán, senón hai toda unha literatura ao longo do século XX que preservou moita desa memoria das aldeas, efectivamente, sí. Sí, Luciano, o micro. Bueno, en primeiro lugar, que unha sevillana veña ao Seviñao porque eu vou devolver a historia un poquinho en Sevilla, onde foi por un tempo en Corte, entre outras cousas,
debo moito a Andalucía porque teño amigos e sobre todo porque desde hai moitos anos, desde pequeniño, son moi aficionado ao flamenco. Eu quería devolverle a María Sánchez a historia de unha historia que ocorre na terra onde eu nací, que é a terra do Bolo, de Viana do Bolo. En concreto, a principios do século XX houve chamábase xuiz, hoxe sería o padre, que estivo en Viana do Bolo, e esta persoa que non nacera en Sevilla, sino que nacera en Cádiz, que se chamaba Nicolás Tenorio, hai unha rúa en Viana do Bolo que a él, dedicábase a ir polas aldeas recollendo todas as formas de cultura popular e está recollido nun libro. Este señor despois do que se metía na memoria por cuestións políticas. Era moi liberal. En Viana do Bolo non había precisamente un clima excesivamente liberal. Marchouse a Sevilla, onde foi tamén xuiz, e no ano 1914 publicou un libriño que se chama La aldea gallega. Publicou en Cádiz. Ese libro, digo, por se a alguén lle interesa, a mí me interesa particularmente moito porque é a miña terra, pero está moi ben escrito, está en castelán, recollendo os nomes tamén en galego, cousa que agradezo infinitamente. La aldea gallega no ano 80, ou creo que en 32, Edicións Xerais publicou fixo unha nova edición. Non se debe complicar, pero a melloría se pode atopar por aí. O mellor en cousas de medio, eu ainda atopei unha pouco tempo para regalar a unha persona. Bueno, pois, quería devolver, agradecer que unha bióloga, tamén sexa poeta, falo de unha persoa que está bastante liada con esa poesía, moito máis preparado, porque foi profesor, este que fala. Bueno, pois, agradezo moito a poesía, agradezo que sexa unha bióloga, que sexa que lle gustan as cabras, e, bueno, pois, que dou simplemente esta información, pois, se a alguén pode interesar, que xa digo, é un libro moi ameno, que dá a idea do que é o mundo rural, que non cambiou moito. Eu sei o mundo directamente porque o vivín, até que marchei a estudiar, pois estuve vivindo na aldea, e, bueno, ahora xa levo 60 anos fora, por lo tanto, pero sigo volvendo a aquel espacio, e sigo recordando todo eso, e de vez en cando, xa o li 4 veces, de vez en cando, volvo a ler ese libro. Bueno, pues nada, muchas gracias. Nada. Alegro infinitamente. Parabéns. Muchísimas gracias por la recomendación, ¿no? Te escuchaba y pensaba que la aldea, es que nosotros nos podemos ir de la aldea o de la terriña en la que crecimos, que vamos, pero ella no se va, siempre la vamos a tener ahí, ¿no? Y siempre vamos a querer volver. Y cuando decías, ¿no?, lo de Marilar es bióloga, yo soy veterinaria, yo no estudié nada relacionado con la literatura, ¿no? Es curioso cómo nos choca que personas de ciencia escribamos poesía o al revés. Yo, por ejemplo, cuando estudié la carrera, lo pasaba muy mal porque a mí me encantaba leer, me encantaba escribir y solo me encontraba obstáculos, ¿no? Por ejemplo, el que era el decano de la Facultad Veterinaria era profesor mío, una asignatura de cuarto, anatomía patológica, y me vio en una aula más grande que esta, porque éramos casi 100 por clase en esa asignatura, porque había muchos repetidores. Me vio con un libro y lo cogió y delante de todos mis compañeros me ridiculizó diciendo que qué hacía leyendo con todo lo que tenía que estudiar, como si fuera algo perjudicial, ¿no? Luego, pues también en mi misma casa, pues que me dejara de poemas, cuando yo era adolescente, ay, la niña está enamorada, cuando yo nunca escribí un poema de amor, pero era como algo que entorpecía, que no iba a hacer que terminara la carrera, ¿no? Entonces, yo entré en tal grado de frustración que me hice, o sea,
el único sitio donde saqué matrícula de honor en la facultad fue en anatomía topográfica, porque aprendí a disesionar, era como una manera de hacer algo con las manos, de hacer algo artístico, entre comillas, ¿no? Aprendí a hacer la técnica de plastinación y fíjate qué curioso que se tiene que morir mi abuelo paterno, el que era el veterinario de campo, que yo soy veterinaria por él, y él en los últimos años compró al buhonero, una palabra que a mí me encanta y yo siempre reivindico, ¿no? El buhonero que iba por los pueblos, le iban cargando libros antiguos de veterinaria, ¿no? De segunda mano. Y al final nada, se hizo una pequeña biblioteca de 15, 20 libros y cuando él se murió yo me refugié mucho en esos libros y gracias a uno de esos libros yo dije, pues por supuesto que voy a ser veterinaria y voy a escribir poemas o lo que me dé la gana, ¿no? Fue un libro que de título es Apuntes de bioquímica para estudiantes de veterinaria, del año 1942. Cada capítulo empieza con una cita de literatura. Y la primera es de Shakespeare, de La Tempestad. Somos de la misma sustancia de la que están hechos los sueños. Y ese fue el regalo que me dejó mi abuelo, ¿no? Ese destello de, pues claro que sí, ciencia y letra, la mixtura no enriquece y creo que lo otro nos empobrece, ¿no? Creo que hay que dejar de mirar el mundo como compartimentos aislados y separados, cuando todo está, nada más hay que ir a la naturaleza, ¿no? Formamos parte de un ciclo y todo está también atravesado y enredado, ¿no? Entonces, pues nada, muchas gracias por la recomendación y lo buscaremos, claro que sí. Pois aplaudimos de novo agradecendo a eles dous antes de pasar.